Bos días, son Rubén Campero e vou vos falar neste vídeo de como é o galego hoxe en día. Hola, son Andrés Cangas e, por desgraza, cando vamos ao Conservatorio de Lalín, en Lalín, xa que non é unha cidade moi grande, ainda así os rapaces da nosa idade falan todos castelán e iso non hai no que evitar. Nada mellor que este ambiente entre carballos para falarvos deste tema. Por desgraza, a cada vez a xente da nosa idade vai falando menos o galego, porque din que é rural. En cambio, nós utilizámolo en todos os ámbitos, estilo falámolo polo 20, aínda que nos falen castelán. Se me falan castelán, falan galego tamén. Nos, neste vídeo, queremos mentalizar a xente, sobre todo a xuventude, de que o galego é unha lingua de cultura. Ainda que esta concienciación é moi difícil, xa que moita xente xa perdeu o galego para sempre, e xa non se dá feito case nada. E vai levar bastante tempo volver convencer a nova xeración, xa que agora, as de agora, cando sean grandes os seus fillos van lles inculcar o castelán, así non. Bueno, aquí remata o vídeo este, pero deixámolos tamén un vídeo aquí duns amigos da Holanda, no Charulet, que ben falan o galego. Bueno, adeus. Galicia, calidade, é o Algarada, mora. É a Yuripá. Repite. Calidade, é o Algarada. Bueno, estamos aquí. Oh, que plástico, chegou a cámara. Fico animado. Miño, xa está gravando. Pero que tiña que decir. Bo, joder, tío. Bo, non estarás gravando, bo. Ale chaos, tío.